Señora García Pacín, me di vostede que os datos do INE os dou de xeito interesado, manipulado. Mire, desde 2007 houve unha perda de 120.000 hectáreas de superficie agraria útil. Vostede di que as explotacións aumentaron a súa base territorial. Ben, pois eu vou dicir como aumentaron a súa base territorial. Das 120.000 hectáreas que se perderon neste país, menos de 15.000 foron a parar as explotacións. Entón, as explotacións que sobreviven despois de destruirse moitísimas explotacións debido á falta de protección por parte das administracións públicas, recollen só unha pequena porcentaxe da superficie agraria que se perde. Ese é o fracaso, ese é o fracaso das políticas de mobilidade de terras. Porque si esas 120.000 hectáreas fosen a parar a 90.000 as explotacións que aínda quedan, pois evidentemente sería un éxito, pero eso é un fracaso. E aí están os datos, non me minto, consultios, si verá. Porque ademais os datos do INE din cando as explotacións agrarias se perderon. E evidentemente as explotacións agrarias que sobreviven é porque fixeron un esforzo heroico por aumentar o tamaño, porque cada vez os precios percibidos son menores, cada vez aumentan os costes dos insumos como os piensos, o gasóleo, e cada vez hai que traballar máis, ampliar máis para poder sobrevivir e para seguir endebedados e para seguir unha situación moi difícil, porque unha explotación agraria non se pode facer como Bárcenas, vender as participacións e me voi. Tes a túa vida metida nas explotacións agrarias e non podes fuxir. Por tanto, tens que sair adiante como se poida. Pero moitas delas quedaron no camiño porque non puideron ampliar a súa base territorial. Moitas delas se destruíron, destruindo o emprego no rural, provocando o abandono, que tamén se reflexa nos datos do INE, como antes lle dixen, abandono e envellecemento. Para vostedes non é un drama que neste país o 60% da poboación agraria teña máis de 60 anos, e só o 5% teña menos de 40. E iso significa unha boa base para o futuro do agro deste país. Eso non significaría ter que tomar medidas drásticas de replantexarse todas as políticas que vostedes veñen facendo nos últimos anos. Nos creemos que sí. Nos creemos que as políticas anteriores tuveron un resultado e que cas mismos métodos vamos a ter o mismo resultado. Si queremos diferentes resultados, hai que cambiar esas políticas. Fala vostede de datos. Fala vostede de estímulos, de réxime sancionador. Todo o que hai nesta lei xo había en maior ou menor medida nas anteriores e non se aplicaron. De iso falamos. De iso falamos. Vostedes queren aprobar unha lei propagandística, porque o que había antes vostedes mesmos non o aplicaron e incumpriron, igual que as reforestacións agrarias. Mire, vostede intentou tamén dar uns datos sesgados. Claro que hai 291 expedientes, 291 denuncias, dos cales se tramitan 44, cantos se resolven e se executan na realidade, señora Pacín? Por que non digues eses datos? Cantos se executan na realidade? 44? Eses son os datos reais, que nos tamén sabemos ler. Vostede di que a lei do solo e a lei de montes non son contradictorias. Como que non é contradictorio que na lei do solo a figura urbanística estrela da lei do solo sexa a expansión urbanística e que calquer plan será simplemente en base ao desenvolvemento racional urbanístico, a ver como se define desenvolvemento racional urbanístico, poida recalificar calquer tipo de solo rústico, incluídos os agrarios. Como vostedes van a solucionar o feito de que neste país nos últimos 12 anos 60.000 hectáreas dos mellores solos de aptitude agronómica A, B e C foron a usos urbanísticos? Como? Como se na nova lei do solo xeralmente se permite a recalificación urbanística? Que non só se leva a realidade, sino que xera expectativas e que elevan o precio da terra, que é outro dos problemas, que vostedes me dirán como van a resolver con esta lei. E o verdadeiramente, o feito importante, verdadeiramente, é que ninguna lei por sí mesma soluciona o problema. Si vostedes non teñen vontade política, non poñen recursos humanos e económicos para aplicarla na realidade, de nada servirá. E nos recursos económicos, desde que o señor Feijóo chegou, reduciuse exponencialmente os recursos adicados á concentración parcelaria. E, como ben se dixo aquí, ninguna das modificacións que xa fixeron tuveron ninguna incidencia nas concentracións parcelarias. E vostedes mesmos, da memoria económica desta lei, din que van a adicar a metade de recursos económicos do que se viña adicando a toda agora. A metade.
na media. E entón, con estes recursos económicos minguados, vostedes pretenden convencernos de que isto, esta lei vai vir a solucionar os problemas de estrutura territorial agraria deste país. Nos creemos que non, e por iso decimos que é unha tomadura de pelo, que non hai vontade, porque ainda encima se afronta cunha simpleza absoluta un problema que é complexo. De nada sirve unha normativa sobre mellor estrutura agraria si non hai paralelamente medidas que melloren a rentabilidade das explotacións, si non hai medidas que fomenten a incorporación de mozos e mozas ao rural, si non hai medidas para mellorar a comercialización, porque si non hai rentabilidade, se a xente non pode vivir do campo, para que facemos as concentracións parcelares? E neses campos vostedes non aportaron nada, aportaron alimentos lácteos, aportaron o recorte das oficinas agrarias comarcais que deberían de ser os viveiros de emprego no rural para este país, para a xente moza, e vostedes están desmantelando. Por lo tanto, non veñan a tomarnos o pelo e decir aprobamos esta lei, xa cumplimos. Non, hai que ter, hai que implementar políticas para facer realidad o que logra. Nada máis e moitas gracias.